Preto de 2.000 persoas de diferentes ámbitos da sociedade asistiron á cea que o BNG realizou no recinto feiral de Pontevedra. O fin, a presentación oficial de Lores como candidato e dar tamén o pistoletazo de saída á precampaña baixo un lema, adiante, un lema acompañado dun vídeo no que podemos ver cantando o propio Lores, e no que tamén participan Mariña da Furious Monkey House, Cora Sayers e Xaquín Moreda de Maravallada. Unha cidade da pedra garda, grandes contos que contar. Se non o escoitas, segue cara. Un inicio da precampaña onde Anabel Gulías deixou claro que o concelleiro revelación desta legislatura foi, sen dúbida, Miguel Anxo Fernández Lores. Miguel Lores, é unha pasada traballar contigo, grazas. Nestes tempos, nos que certa política, tanto a vella como a nova, anda polo chan con corruptelas, con liortas internas, con promesas incumpridas, é un auténtico luxo contar con un grupo como este, con un grupo con unha honradez probada a proba de bombas. Ana Pontón, pola súa banda, definiu o actual alcalde de Pontevedra como un auténtico crack. Unha persoa que non precisa presentación, aínda que é bueno presentar, el Lores, que é un home de principios, honesto, que ten ademais un grande sentido do humor e unha grande capacidade para escoitar, tamén para defender as súas ideas, e é unha persoa que se eu tivera que definir nunha palabra, o que vos diría é que tedes alcalde a un crack. E Lores dixo que, ante todo, quere facer un proxecto de cidade no que contar con todas e con todos os veciños de Pontevedra. Para iso, cada un dos comensais contaba cun papel onde poder deixar a súa recomendación ou petición de cara á preparación do vindeiro programa electoral do BNG. O proxecto Pontevedra é un proxecto colectivo de todas aquelas persoas que lle queren a Pontevedra, que queren un futuro mellor para Pontevedra, están dispostas a deixar a un lado prexuízos e ataduras e sumar forzas para que Pontevedra avance. Eso é o proxecto Pontevedra. Neste proxecto, amigas e amigos, cabemos todos. Hai sitio para todos. Queremos a todo o mundo. Unha cea que rematou, manda tradición, con cánticos e música tradicional galega. Hey!